É o ritmo da terra. Xa sabedes, non estamos aquí só por nós. Non é pesimismo, é optimismo. Estamos aquí tamén polas fillas das nosas fillas que teñen dereito a disfrutar da terra. E ese ritmo da terra trae ese folión. E cando se che quenta o peito, se che quenta a cabeza e tes claro que a rebelión ten que chegar antes ou despois, non ten volta atrás. E afíase a realidade pouquiño a pouco, todos os días. Non tedes por que marchar daqui ca cabeza quente. Pero mellor si cas mans. Burbulla de xabón que flota nas alturas e non logra pisar terra firme. Xira entre as nubes de cor violeta cando o sol marchou e a lúa sube. E pregúntome cando parará esta viaxe que non volve, vai, que ascende sen querer baixar. E pregúntome ás veces se o flotar é natural. Son mulleres que acompañan a outras nas necesidades e problemas que teñan. A palabra doulas ven dunha muller que axuda a dar a vida, a traer os nenos á vida, o que facían antigamente as mulleres parteiras, e acompañas nese momento difícil. A palabra sororas ven de sororidade, que son as mulleres que axudan a de toda a vecindade a que entre eles se leven ben, e que se en algún momento ou algo así vemos que por alguna cousa vemos triste ou vemos por algo, pois observamos que a muller pode ter problemas de violencia de género ou outra cousa parecida, e se podemos axudamos. Non sei se... A finalidade das doulas é acompañar as persoas en momentos difíciles, crear entre os veciños unha armonía, buscar cousas para que esa armonía sea eficaz, facer un mundo mellor e podendo ser crealo. Hai que saber implicarse nos coidados tendo en conta que a vulnerabilidade humana é inevitable. Tamén hai que saber distinguir as diferentes manifestacións e tipos de malos tratos machistas e implicármonos emocionalmente empatizando coa afectada. Tamén hai que saber, e isto é fundamental, como actuar cando detectamos malos tratos, a quen acudir na contorna na que nos movemos e actuar protexendo a muller que é maltratada. Bueno, estamos acompañando fundamentalmente desde a empatía cas persoas e con unha serie de actitudes que son moi importantes, a comprensión, o respeto, porque a veces é difícil chegar ao problema das persoas e que elas se abran, non? E que nos podamos non facer máis daño. Porque vivimos nun entorno, estamos no medio rural, non? E donde hai unha diversidade moi grande de tipos de mulleres e de homes. As sensibilidades son moi diferentes, non sei, abranguer todo eso para intentar axudar a veces é complicado, pero hai que intentalo porque hai mulleres que a veces están ailladas, que se sinten solas,
chegar a elas é moi difícil. Intentalo así desde a nosa perspectiva, pero é fundamental, porque no pobo todos somos un conxunto que nos enriquecemos uns aos outros, somos como un organismo vivo, que se funcionamos todos xuntos funcionamos moito mellor. E as doulas eu creo que ten un campo fundamental, porque as mulleres do rural están moi solas. E logo tamén hai moitas mulleres xóvenes que están volvendo ao rural e que teñen verdadeiras dificultades para coordinar o seu traballo coa familia, cos nenos, porque ali non hai nin garderías, tampouco hai centros de día. Así que sería das mulleres do rural se non nos xuntamos entre nós? Porque ademais eu penso que hai que seguir, esa é unha das claves para que o rural volva a ter vida. E para que as mulleres seamos felices, porque a todas nos encanta o rural, estar en contacto ca natureza e ver os nosos fillos medrar ali, os nosos netos. E nada, hai que facer ese esforzo de intentar achegarse unhas a outras, de ser comprensivas e de ser útiles e compañeiras, e de ser sororas, de verdad. Porque o importante nesta vida non é ser, é ser con. Ana, entón, de onde xurde as doulas sororas? Bueno, pois a verdade é que as doulas sororas xurden do rural, deste espazo, por exemplo. Xorden do traballo que se le ha feito no rural coas mulleres deste concello, xorde da observación delas, das súas formas de relación, das súas formas de entender a comunidade, non? E a isto se lle engade, ademais, pois un enfoque sexolóxico, entendéndonos e sabéndonos sexuados e sexuadas, as implicacións que ten para estar a gusto con nós e ca xente que nos rodea. E ademais, dende un enfoque biográfico, que tamén ten moito que ver con todo isto, e que é que, bueno, pois a maior idade, maior coñecemento e maior experiencia en cuanto a certas cousas, e neste caso, como non, a facer comunidade. E o obxectivo cal sería? Pois as obras xurden desde un obxectivo de traballar contra as violencias tamén no rural, pero vai un pouco máis alá, non? Se basa un pouco tamén nas súas formas de establecer relacións, no apoio mutuo e na forma de xerar alianzas entre as mulleres e entre os homes do rural, e un pouco pretende ser como mulleres que están acompañando a comunidade e que permiten que sexamos dende a nosa máis linda diversidade, non? Pero en relación ca xente que vivimos e contorno que habitamos. Amable. Compañerismo con cariño. Ayuda. Compañerismo. Amor. Acompañamiento. Acompañar a xente que o necesita. Alegría. Axuda mental e de toda. Ayudar e dar mucho ánimo. Poder axudar a que non necesite. Autoestima e acompañamiento. Axudarnos mutuamente sin interés ningún. Compañía os enfermos. Axudar as persoas tristes a levantar a moral. Cuidados. Empatía. Felicidad. Pues que me parece bien. Armonía. Amizade. Somos doulas. Sororidade, compañeiras. Vivo nunha burbulla de xabón que flota nas alturas e non logra pisar terra firme. Xira entre as nubes de cor violeta cando o sol marchou e a lúa sube. E pregúntome cando parará esta viaxe que non volve, vai, que ascende sen querer baixar. E pregúntome ás veces se o flotar é natural ou é se máis un modo de escapar. Oxe dá igual, un café con canela ao mediodía, un cigarro máis para esfumarme, unhas raiolas de sol, quizás un toque de guitarra, unha canción. E o tempo escorrega mentre os dedos sen dicirme que pasou. Oxe cansouse de avisar co seu tic. Somos
cousas que facer, moito máis linda e ordenada, que a que aínda non tachei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. Ai, a vida contemplativa, ai, burbulla de xabón, ai, a vida contemplativa, que me embruxa, que me embriaga, que me enamora, que me alcoriza. Hoxe dai